Ola, ola, que tal? Escóitase? Ben, Escóitase ben, Xira. vale, de acordo. Ben, boa tarde. Imos pois coa penúltima sesión destas 18ª Xornadas das Mulleres da CIGA Ensino e da SPG. E temos con nós a Águeda Gómez Suárez, que nos vai falar de sexualidade, prostitución, educación e sociedade. Ben, vou na presentar. Águeda é socióloga, licenciouse en Socioloxía pola Universidade Complutense de Madrid e doutorouse na USC, na Universidade de Santiago, coa tese Indixinismo e mobilización política da América Latina. Sobre esta temática levou a cabo diversos traballos de investigación relacionados coa igualdade de xénero en diversos grupos étnicos do mundo e co matriarcado, sobre todo de América Latina. Ten publicadas numerosas obras, por citar unha, Matriarcados, etnicidade e sistemas exoxénero analóxicos e digitais, os Migajas e os Zapotecas, de México, é unha obra de 2008. E ben, actualmente é profesora na Universidade de Vigo, concretamente na Facultade de Educación e Traballo Social, e ademais dirixe nesta mesma Universidade de Vigo a Unidade de Igualdade, que está a facer un traballo inxente na elaboración de materiais coeducativos e de visibilización do traballo das mulleres. Por citar algún deste labor que fan, a última exposición do día para celebrar o Día da Muller e a Nena na Ciencia, que tivo moita repercusión, que levaba o título de Bravas, e que daba a coñecer o traballo moitas veces silenciado das científicas por medio de unhas maravillosas caretas ilustradas pola ilustradora Marta Riera, e que, bueno, que despois tamén fixeron bolsas e outros materiais maravillosos. A campaña máis recente é a que teñen para este 8 de marzo, que titulan Mudamos o mundo desde o feminismo, aprendemos a mirar. Ben, Águeda, ademais, ao longo da súa traxectoria, investiga e estuda desde o punto de vista sociolóxico tanto a pornografía como a prostitución, como o cume da masculinidade tóxica e como formas de violencia. A prostitución é un negocio que ocupa o terceiro posto no mundo en tanto a cartos que move, e no que as mulleres se converten en obxetos e mercancía. A perspectiva desde a que Águeda se achega ao negocio da prostitución é desde o punto de vista dos consumidores, dos puteiros, fai unha análise exhaustiva dos perfis sociolóxicos e tamén das razóns que o moven a ser consumidores. Como resultado de toda a súa investigación, publica tamén no 2008, na editorial Xerais, a obra Perfil sociolóxico dos clientes de prostitución en Galicia. E ben, deixo-vos xa con ela, agradecéndolle pois, que aceptase o convite da CIGA Ensino da SPG, e lembro-vos a todos os participantes que se tedes preguntas, podedes dirixilas á moderadora 5, que son eu, Sira Vidal, e nada máis, adiante Águeda, repito, moitas grazas. Bueno, moitísimas grazas, Ira, pola presentación. Vou intentar compartir un PowerPoint. Eu supoño que levades dende a mañán coas xornadas. Eu non me puden conectar antes, sinto moito, entonces únicamente escoitei esta última charla, pero bueno, si algunha cousa a millor vincúlase con algo que se tratou anteriormente e tal, pois podedes comentalo ou aclaralo ou así, non? Bueno, vou poñer a... Eu sei que nos deran... Non sei se o vedes. Águeda, vese perfectamente, Vale, moi ben. Sí, vese ben. Pois, sí, eu titulei esta charla que invitoume, bueno, que quero agradecer a CIGA que pola invitación moi especial. En parte foi Sira quen me presentou, non, para, aínda que eu son afiliada da CIGA, pero claro, estou máis como afiliada que como vamos, docente e todo eso.
estuve dando esta charla no Instituto Rosalía de Castro, invitada tamén por Sira. Ela foi a que lle recomendou que tamén compartira este traballo aquí nestas xornadas. Entón, espero que se xa máis ou menos útil. Chamei a cosificación da vida, masculinidade, prostitución, educación e sociedade, porque, bueno, pues, as educadoras e os educadores sociais temos ese reto, no, tan importante da educación afectivo-sexual e que de alguna forma colateralmente ten ás veces a consecuencia desta carencia ás veces de unha educación afectivo-sexual formalizada nos currículums tanto da primaria, de secundaria, da universidade, etcétera, pois que siga que se sea España un dos países onde hai máis demanda de prostitución, non? Por contextualizar un pouco no momento no que estamos, neste momento podemos falar de que estamos asistindo, no, algunhas teóricas din que estamos na cuarta ola feminista, na globalización do feminismo, no Me Too, na Ni Unha Menos, solo si é si, etcétera, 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 que estáse producindo, no, en todas as partes do mundo, non? Por outra banda, en concreto no noso estado é así bastante salientable, no, a raíz de todas este debate que hai ou esta controversia en torno á lei trans ou non, en torno ao suxeito político do feminismo, e aí a academia, a educación, pois ten un papel bastante relevante, non? De alguna forma, podemos decir que na actualidade hai unha especie de hexemonía do que Ana de Miguel lle chama o neoliberalismo sexual, non? E que de alguna forma, como di Rosa Cobo, pois ao final está de novo rediseñando, redefinindo que é ser home e que é ser muller, e de alguna forma reinstaurando un novo orden patriarcal onde de novo as mulleres parecerá que estamos un pouco abocadas a servir, a complacer e tamén a sufrir certa violencia, no? Esta pornografía mainstream que é un pouco da que fala Rosa Cobo no seu último libro, pois de alguna forma parece que o relato que esta pornografía mainstream de vídeos pornos que descargan 40 millóns de persoas ao día ou ao minuto, etcétera, etcétera, pois o relato sempre é a ela, aunque diga no, é que sí, é dicir, cultura da violación, e un erotismo a partir da agresividade, parecera, no, contra as mulleres e a violencia contra elas, non? Todo eso, ao final, reflíctese en que as nosas adolescentes pois teñan como, poderíamos decir que estén como educándose dunha maneira informal a través deste porno mainstream. E pasan cousas como un pouco a que aparece e que recolle o programa este de Jordi Évole, Salvados, en un programa que fixo que se chamaba Mala Educación, onde salen varios adolescentes contando as súas experiencias sexuais, as primeiras experiencias sexuais, porque que son xente moi noviña, elas, por exemplo, si denuncian en ese programa, non, que parecera como que as súas parellas, cando están con un rapaz, etcétera, pois querer reproducir un pouco que ven nos vídeos porno e hasta elas chegan a pasar medo, ali o comentan, non? E isto contrasta un pouco, como decía a ponente anterior, non, co que ocurre en outras sociedades non occidentais, que eu puxen este exemplo de un blog de un antropólogo en la Luna, donde fala das Illas Trovian, no? Donde estuvo, bueno, son as típicas como paraíso, entre comillas, da antropoloxía clásica que Malinowski analizou como un pouco os fundadores da antropoloxía, tamén despois Margaret Mead estuvo por esa zona, donde a sexualidade entre mozos e mozas é diferente, non? É dicir, está
o rapaz está como moi pendiente de que ela teña orgasmos, de que ela chegue ao pracer, hai unha relación como máis horizontal entre eles. Isto que nos amosa é que outra sexualidade é posible, non a que ás veces aparece na nosa sociedade como se dixéramos reconstruída, recreada e omnipresente a través deste porno mainstream, non? Por eso, de alguna forma, en este contexto aparece este dato de que o consumo masivo de prostitución pervive nas nosas sociedades pese a que cada vez pois hai máis apertura e non hai tantas restriccións ás relacións sexuais entre mozos e mozas, entre homes e mulleres, non? E isto é moi chocante, non? E por outra banda, estamos, claro, nunha sociedade capitalista e a industria sexual, como comentaba Sira, é o terceiro negocio que máis dineiro move no mundo, no? Despois do tráfico de armas e de drogas. E que, como comenta moitas veces, bueno, moitas das investigadoras neste ámbito, claro, como Mabel Lozano, non? É unha mercancía, entrecomillado, non? As mulleres que non se desgasta. Tú a droga a vendes unha vez, as armas as vendes unha vez, pero a unha muller podes explotarla e volver a explotarla e sigue dándoche cartos, etcétera, etcétera. Entonces, bueno, ten esa perversidade, non? Bueno, comentabas que nos no 2004 fixemos unha publicación a raíz dun estudo sobre os clientes de prostitución ou puteros en Galicia que o fixen coa autoría con Silvia Pérez Freire, que é unha socióloga que tamén dirixiu durante moitos anos o Centro para mulleres prostituídas de Alecrín, que agora é a Faraxa, unha ONG que traballa en Vigo, e ambas, cando eu invitei na facultade onde dou docencia, na Facultade de Ciencias da Educación, a dar unha charla sobre a prostitución, e creouse un debate hiper crispado entre se había que legalizar, non había que legalizar a prostitución. Estaba, bueno, o salón de actos abarrotado de xente, moitísima debate, moitísimas comentarios, etc. E xa cando acabou a charla, pois fomos a tomar un café e ambas nos preguntamos, bueno, se preguntan por que están as mulleres en prostitución, se prostituyen voluntariamente, se non, e os homes que? Nadie se pregunta por que acuden masivamente á prostitución. E, bueno, e aquí vese. Estes son datos un pouco antigos, pero dese que con respecto ao noso entorno máis próximo, pois España é un dos países que destaca por ese consumo pois masivo, no, de prostitución. E aparte, a prostitución é un fenómeno xenerizado, no sentido de que o 98,4% das vítimas de explotación sexual ou de persoas que se dedican á prostitución son mulleres, e o 99% dos que consumen prostitución son homes, non? Entonces, despois desa charla, cando estábamos tomando café, a nosa pregunta de investigación foi que lles pasa aos homes do noso país para que acudan de forma masiva á compra de sexo comercial, non? Bueno, antes daba uns datos un pouco antigos do 2006, pero nos últimos traballos, por exemplo, de Carmen Meneses do 2018, di que un 22,3% dos enquisados homes pois recoñecen consumir sexo comercial. Tamén o CIS fixo un traballo no 2009 que xa non fixeron máis, non? É un tema que parece que non interesa, no que falaba de que o 32,1% dos homes recurriron algunha vez á prostitución. E tamén o INE no 2003 sacou outra enquisa do que decía que o 26% dos homes no noso país manifestou ter algunha vez relacións sexuais pagadas. Entonces, pois para de alguna maneira respostar a este interrogante de que lles pasa aos homes, aos nosos irmáns, aos nosos compañeiros, mozos, maridos, non sei, para que acudan tan masivamente, no, a estes espacios prostitucionais,
pois decidimos facer esta investigación. É unha cousa que nos chamou a atención e que aínda ocorre, aínda que agora hai máis estudos sobre un dos actores fundamentais no fenómeno prostitucional, que é o cliente, só o 1% das investigacións realizadas sobre prostitución analizan ao putero, o perfil do putero. Nos fixemos, entonces, no 2004, 2009, despois tuvemos un apoio do Instituto da Muller para realizar un traballo xa a nivel de todo o Estado español e fixemos 46 entrevistas a puteros, fixemos 6 grupos de discusión con homes, fixemos entrevistas tamén a mulleres en prostitución e con outros actores sociais que están dentro do sistema prostitucional. E, de algunha maneira, unha das cousas que concluímos xunto con outros traballos que se fixeran previamente, como de María José Barahona, de Baringo en Navarra, Baringo e Sausti e outros poucos, porque non hai moitos, pois era que había unha inexistencia dun perfil sociolóxico concreto en torno ao putero, o cliente de prostitución, tanto na idade, na ocupación, na formación, no hábitat, na situación sentimental e incluso na ideoloxía política. O único que tiñan en común todos eles era a súa condición de varón, e poderíamos decir de varón machista, non? Pero bueno. Agora, unha cousa que non fixera no Instituto Rosalía de Castro cando di unha charla así similar foi poñer os verbátins que nos obtivemos nas entrevistas que fixemos aos homes que se autodefinían como consumidores de prostitución ou puteros, non? Pois recollimos ver palabras e narracións tipo ellas disfrutan e algunas están aí porque quieren, aí me gusta ir por las formas de seducción que despliegan, etc. Este era un profesor de secundaria, si follan es por dinero, está más claro que el agua, yo estoy seguro de que muchas de las prostitutas, bueno, ahora aquí no lo estoy leyendo, uy, me estoy cambiando, bueno, que hay, las pones mañana a fregar por 900 euros al mes y no van a fregar, a veces hai máis putas fora que dentro dos clubs, porque, como dicen elas, nos aquí estamos traballando, estamos facendo un servicio que cobramos, e conozo moitos homes que están casados e as mulleres están con outros e son normais, e así que esas son putas porque van sen diñeiro, porque lles gusta un tipo ou por vicio, etc. Bueno, outras, aquí puse outras máis, por exemplo, esta primeira que fala da teoría de Charles Darwin, pois de alguna maneira apelan un pouco á natureza, á bioloxía dos homes e que teñen unhas necesidades sexuais que supónse que as mulleres non temos e que entonces a única forma de canalizar e non dedicarse a violar a cualquier muller pois é acudindo a estes espacios prostitucionais, non? Outros din que recoñecen que por unha comunidade, como unha comodidade, porque vas, pagas, xa te como se fose unha máquina tragaperras. Outros é pola carallada, pola festa, por ir cos colegas, por ir cos amigos. Temos máis testimonios, por exemplo, en unha sociedade de mercado libre esta actividade debería estar regulada, é dicir, que usa unhas lóxicas de libre mercado, en plan, eu compro o que se vende e están aí porque tal. Despois tamén como ás veces convértese nun hábito nos traballos, pois para acabar pois unha cena de traballo ou cando tes que facer un negocio e firmar un acordo con algunha empresa, etc., pois moitas veces eso todo faise nos clubes. E bueno, despois este tipo de testimonios que moi misóxinos, non? Donde, por exemplo, din eso de la rusa está de puta madre, les das 10 euros, las montas e encima despois les puedes dar unas hostias. E é algo que é unha bestialidade, non? Bueno, estos son así como os testimonios máis extremos que atopamos e que moitos foros de puteros que pode calquera pode observar, no, na rede, pois tamén aparecen, non?
Outras más, eu nin lles pego ni nada, non me gusta pegarlles a nadie, nunca lles peguei, bueno, só uns cachetiños, etcétera. Outros te dicen os defectos das mulleres, os dentes, o que non queren foder sempre, por exemplo, es decir, actitudes moi despectivas para referirse ás mulleres moi misóxinas, non? Despois algún testimonio tamén crítico, no? Que pon este mundo é unha porquería para o 70% das mulleres, porque hai outras que están aí porque o diñeiro é fácil, porque conseguen moitos cartos. Polo resto, para min, iso non é vida, nin é nada, porque ves rapaces de 20 anos e parece que ten 30, e aí toda a noite sin dormir, a noite dormir, así se poñen como unha vaca, bueno, hai algúns testimonios que chegan a facer algún exercicio de empatía, non? Coas mulleres en prostitución. Despois, outros testimonios son algo que se vende e nosotros compramos en cuanto a prostitución. Sí, eso que sí, ahí está presente, que el hombre que liga mucho es un campeón y que la mujer que se acuesta con alguno es una puta. Bueno, pois algunha alusión crítica, non, ao machismo, etcétera. A maioría das mulleres en prostitución creo que están explotadas, algún caso de tamén que fai unha lectura crítica, etcétera, non? Bueno, despois nos de facer todas estas entrevistas, quixemos, como era moi complicado realizar unha tipoloxía, que é un pouco as manías que temos as sociólogas, non, de querer todo categorizalo, etcétera, respecto a edades, estado, situación sentimental, ocupación, formación ou incluso ideoloxía política, pois optamos por facer unha tipoloxía a partir destas narracións, non? Destes relatos que obtivemos de todas as entrevistas que fixemos ao longo destes dous estudos e investigacións. Decidimos, pois fixemos esta clasificación que nos parecía que abarcaban todos os discursos que escoitáramos en ese traballo de campo que fixemos ao longo dos anos, non? Falamos, por un lado, do perfil do consumidor ou do relato consumidor, que é aquel que compra o que se vende, é dicir, que utiliza unha lógica consumista, no? Da sociedade capitalista de consumo avanzado e a traslada ao ámbito da prostitución sin ningún tipo de maior elemento ético ou político de outro tipo ou crítico. Eles din, bueno, pois eu teño cartos, hai algo estáse a vender, non sei por que está aí eso, vende ese servizo entre comillados e eu o compro, non? E aquí sí que observamos que era a xente máis nova habitualmente a que esgrimía este tipo de discurso. Normal, porque foron xa socializados nunha sociedade de consumo onde máis que traballadores ou fillos de, fillas de, etcétera, etcétera, somos consumidores, non? E consumidoras, principalmente, non? Entonces, dende esa lógica, eles analizaban e percibían e interpretaban o mundo da prostitución. Por outra banda, atopamos ese discurso que é o que máis choca, non? E o que te resulta como máis repulsivo, que é o discurso que nos calificamos de misóxino, donde hai un odio explícito á muller, non? É dicir, que hai un tratamento despectivo das mulleres. Todos son putas, o que pasa que unhas cobran e outras non, tipo comentarios deste estilo, non? Que escoitamos. Por outra banda, atopamos tamén discursos empáticos, pero egoístas no sentido de que sí eran capaces, como un dos que vos leín agora, capaces de empatizar coas rapazas individualmente, non, sobre a súa situación nos espacios prostitucionais, que non durmen, que comen mal, que acaba coa súa saúde, esa vida, etcétera, etcétera, pero que non son capaces de trascender e facer unha crítica política á prostitución en sí ou ao sistema prostitucional en sí, e nin siquiera aplicala a sí mesmos como parte, como cómplices, non, desa industria sexual, pois que fai que haxa mulleres pois que teñan que estar en esas condicións, non? Que casi sempre, pois, no Estado español casi sempre son inmigrantes, é dicir, mulleres vulnerables, non? E por último estaría o cliente crítico ou arrepentido e politizado que algunha vez sí acudía a algún espacio prostitucional como parte da socialidade entre homes, non? Cando acaba
unha festa, como unha especie de after hour, pero que a experiencia lle resultou moi negativa e que ademais observou certas cousas e cun espírito crítico considera que a prostitución finalmente é un produto do capitalismo e do patriarcado. Deste perfil crítico non é que atopáramos moitos homes dos que entrevistamos, pero sí había algún, non? E despois, bueno, tamén nos grupos de discusión atopamos este tipo de argumentación, non? Por exemplo, agora vou un pouco a presentar cada un deles, por exemplo, no caso do discurso misóxino, o que observamos é que a autopercepción que teñen de si mesmos é como unha especie de homosexual, es dicir, eles son homes que teñen un deseo sexual irrefrenable, incontrolado, e que, por tanto, claro, non son casi, entre comillas, responsables dos seus actos, non? E a prostitución, entonces, de alguma maneira, está para canalizar e para dar resposta a esa necesidade. Bueno, nos fixemos así como a partir do frame análisis, que é un marco teórico que se utiliza sobre todo para análisis de discursos políticos, pero neste caso, e cada vez máis nos casos, no análisis de discursos de movimentos sociais ou de accións colectivas, pero pareceunos que nos daba bastante xogo para analizar toda esa cantidade de narracións que activemos dos homes entrevistados que se autodefinían como consumidores de prostitución, non? No caso do esquema amigo, marco amigo ou o relato amigo, aí sí que observamos que a autopercepción que teñen de si mesmos é que son unha especie de homo afectivo sexual, é dicir, que acuden a estos espacios prostitucionais para desenvolver a súa socialidade, non? Igual que vas a tomarte unhas cañas cos colegas nas rúas de vinos ou cousas así, eles acuden a estes espazos moi amigables porque nadie lles vai a facer un feo, se queren falar con unha rapaza non lles vai a decir que non, etcétera, etcétera, e incluso acaban ás veces tendo parellas pois que atoparon con mulleres que estaban exercendo a prostitución, non? Que, bueno, algunhas veces acaban regular esas relacións, non tanto porque eles sufran, entre comillas, porque elas teñan que seguir prostituíndose, senón, por exemplo, por comentarios como nos comentaba un rapaz de Santiago de Compostela, por pensar que os seus colegas podan acostarse con ela, non? E iso é algo que lles resulta demasiado difícil de aceptar, non? Así vese que a masculinidade está máis referida, non? Se fai en relación aos outros homes que son finalmente os que te otorgan ese estatus de virilidade máis que ante nós, as mulleres, non? Porque ao final é un xogo, parece que entre eles, non sei. No caso do marco consumidor ou relato consumidor, a autopercepción que teñen estes homes é de unha especie de homo económicos, non? É dicir, maximización do beneficio co mínimo de coste, non? E un homo económicos e consumidor. Recordo que unha vez unha alumna fixe un traballo de fin de grado sobre clientes de prostitución e, bueno, eu lle comentaba, bueno, tens que indicar que hipótesis tes, no, ao inicio, que crees que te vas a topar? E ela decíame, pois homes maiores, con poucas habilidades sociais, que teñen dificultades para relacionarse, entonces acuden a estes lugares por esas dificultades e tal. E ao final, a súa sorpresa foi que atopouse cos seus compañeiros universitarios, non especificamente da súa clase, da súa aula, porque en educación social case non hai alumnado masculino, non? Pero sí de industriais, de telecos, de Vigo, etcétera, non? E o que lle comentaban estes rapaces que decían é que económicamente me sae mellor vir aquí pagar que ter unha moza, porque entre que invitas a cenar, que tal, é dicir, que había un cálculo, por eso falamos da cosificación da vida, non? Das relacións humanas, un cálculo economicista, non? Para non sei, desenvolverse nun ámbito humano, non? Como é das relacións afectivos sexuais ou simplemente sexuais, non? E iso é un pouco que está a ocurrir coa xente máis nova, que
a lectura que fai da prostitución é unha lectura consumista, non? Con lóxicas consumistas propias da época que vivimos, do sistema capitalista de consumo no que estamos na actualidade, non? E por último estaría o esquema do relato crítico, o marco crítico, onde o home se autopercibe máis como un homo político, é dicir, que é capaz de facer unha lectura crítica da realidade social que o rodea, aí incluindo a prostitución, e que utiliza como a bagaxe teórica tanto do feminismo como do marxismo, etc., para facer unha crítica demoledora ao sistema prostitucional en sí, non? Pero é certo que para que haxa industria, para que funcione a industria sexual, ten que haber putas, é dicir, mulleres vulnerables, e puteros, é dicir, educar aos homes de tal forma que non lle resulte chocante ter que pagar, non, por ter, bueno, en teoría, relacións sexuais que despois son moi precarias, porque moitas mulleres pagan cobran polos pases, é dicir, e moitas veces en clubes, agora casi non están nos clubes por o COVID, pero bueno, que ao mellor hasta o quinto cliente elas non empezan a cobrar a mitade do que lles paga o cliente, non? E son os proxenetas e as proxenetas que se quedan con eses cartos. Entonces, elas o que pretenden é que cuanto antes se corra o cliente moito millor ou cuanto antes acabe. Entonces, non podemos pensar que estamos ante, yo que sé, unhas técnicas tántricas como ás veces parece que está no imaginario, no? De que as mulleres prostitutas saben moitísimas formas, etc. Non? E bueno, e en ese sentido, o que comenta Rosa Cobo é que finalmente a pornografía é o marketing da prostitución, non? É dicir, e como hai ese acceso tan doado á pornografía mainstream por parte dos nosos nenos e nenas, pois ao final acaban de alguna maneira modelando o erotismo e a subxetividade destes rapaces e tal, que queren levar a cabo prácticas que, claro, que a mellor con unha igual, negociando, non poderían, porque non lles deixarían, porque non gañarían nada, e entonces acuden a estos espacios prostitucionais porque ali o que paga é o que manda, non? No tempo da COVID, no? Sobre todo cando estábamos confinados, apareceu unha nova figura, unha especie que moita xente pensou que quizás aí iba a ter un golpe moi grande o sistema prostitucional debido a que, claro, a xente non podía sair á rúa e tamén tiñas ese medo aos contagios, etc. Pero non foi así, é dicir, a demanda permaneceu, hubo unha forma, unha estrategia, varios trucos, non? O acudir a pisos, ou este putero online que seguiu demandando sexo comercial a través das webcams, etc., etc. E é certo que, claro, que como era máis complicado, non había tanto movimento, e sí que as mulleres se encontraron con que tiñan máis dificultades económicas, non? A mí me decían, por exemplo, na casa de acollida que hai en Compostela, que por primeira vez apareceron mulleres en prostitución solicitando unha bolsa básica de alimentos, etc., porque estaban pasando bastante mal, non? E en ese sentido, claro, cando as negociacións para os servizos sexuais que lles pedían, pois claro, elas sentíanse como cousas que ao millor en tempos pre-COVID non aceptarían, pois ora tiñan que aceptalo e baixar a tarifa, non? É dicir, que elas incrementouse máis se cabe a súa vulnerabilidade e pese ao risco xeral para a saúde, eles seguiron demandando ese tipo de servizos, non? Entonces, por eso eu falo de que o mandato de masculinidade patriarcal é a hexemonía dun modelo de masculinidade fallido na súa humanidade, non? E resultou ser temeraria, irresponsable, egoísta e insolidaria. E xusto cando comenzou o confinamento foi curioso porque na cadena SER difundiron que o portal Pornhub, que é destes
hipervisitados, 40 millóns, 50 millóns de visitas eu non sei, ao minutos, etc., para descargar os seus vídeos, pois ofertou gratuitamente acceso aos seus vídeos pornográficos e esas visitas incrementarse un 60%, non? E no caso, por exemplo, da cadena SER, o difundiu como unha cortesía de Pornhub. Claro, isto todo é unha mega industria, non? Do sistema prostitucional que finalmente o que estás es creando e alimentando ao teu público, aos teus demandantes, ao teu target de mercado, non? E eso é, de alguna maneira, o que está educando sexualmente ou eróticamente aos nenos, ás nenas, aos mozos, ás mozas na actualidade, non? E hai un sociólogo, Pierre Bourdieu, que sinala que o privilexio masculino é unha trampa para os homes, pois os homes deben afirmar en todo momento a súa virilidade. Moitas veces é certo que as mulleres o levamos mal, pero a nosa condición de posibles nais como que fai que a nosa identidade femenina non se cuestione tan habitualmente como a dos homes. A dos homes parece que sempre están en sospeita, non? Que está aí esa homofobia, non? Latente na sociedade, porque somos unha sociedade aínda, non? Con algúns rasgos de certa homofobia e parecera que teñen que demostrar a súa virilidade ante o grupo de pares, ante a fatria masculina, non? E todo eso o que amosa é unha inmensa vulnerabilidade. Entonces, para nós, e seguindo un pouco as conclusións de Rita Laura Segato, que é unha antropóloga argentina que vive en Brasil, que dá aulas en Brasilia, que é un referente, no? Que traballou sobre os feminicidios en Ciudad Juárez, traballou sobre o genocidio en Guatemala, que tamén fixo moitas entrevistas a violadores nas cárceres de Brasilia. Decía ela que, en cuanto aos violadores, que o acto de violar para eles non era un acto instrumental, non era unha búsqueda de placer sexual, senón era un acto expresivo, no sentido de que o utilizaban para amosar e para dicirlle ao mundo que eran homes, non? Que eran viriles, que amosando esa hombría que de alguna maneira presiona aos homes a ter que demostrar permanentemente, non? Nos creemos que no caso dos puteros pasa o mesmo, é dicir, non, cando un home acude a un espacio prostitucional non busca placer sexual, aínda que o verbalice conscientemente, non? O que busca é o recoñecemento por parte da fatria masculina do grupo de pares de que é moi home, non? De que é moi viril, non? Esta figura un pouco que aparecía nunha serie de La que se avecina, que decía del vividor follador, ¿no? De que ahora parece que así se construe a masculinidade, non? Entonces, na actualidade, o paradigma afectivo sexual hexemónico é un paradigma basado no neoliberalismo sexual do que fala Ana de Miguel, que ten que ver con esta cosificación da vida, da que fala tamén Rita Laura Segato, e que a socialización a través da pornografía mainstream e o sexismo dos mass media están a modelar tanto a sensibilidade, ao erotismo, a susceptividade dos homes para unha baixa empatía hacia o sufrimento alleo, non? O que se chama a pedagogía da crueldade, non? E moitas veces utilizan o corpo das mulleres, non? Como víctima propiciatoria do seu ritual de refundación patriarcal que todas que habitualmente se fai, non? Para manter a orde política patriarcal de alguna maneira, non? E de alguna forma eso o que supón é a subhumanización das mulleres, non nos tratan como humanos iguais a eles, senón como que nos humanizan. Por eso poden non empatizar e poden ter esa crueldade, non? E o modelo de masculinidade patriarcal irresponsable e hipersexualizado que eu decía antes do vividor follador, que é un personaxe estes de La que se avecina, pois de alguna maneira sinala o que comentaba antes e que nos deducimos tamén da obra de Rita Laura Segato, que non buscan tantos homes que acuden a espacios prostitucionais
prazer sexual, é dicir, unha razón instrumental, non? Un obxectivo pragmático, concreto, senón reafirmar unha identidade masculina, é dicir, é unha función expresiva, non? Dunha virilidade que a fatria masculina recoñeza como tal, non? Pois para acabar, non, comentar entonces que consideramos que a prostitución é un fenómeno xenerizado, é dicir, que hai que leelo en lógica de xénero, é xeneralizado nun momento sociohistórico neoliberal e patriarcal de guerra contra as mulleres tamén, facendo esta alusión á obra de Rita Laura Segato. Hai unha subhumanización das mulleres e esta pedagogía da crueldade de que ela fala, non? Que frente á pedagogía de crueldade hai que desenvolver unha pedagogía do cuidado, non? Que é casi o mandato de socialización que recibimos nós as mulleres habitualmente, non? E organización do espacio prostitucional, aquí aludo ao traballo de Amelia Tiganos como un campo de concentración, nun contexto propicio, non? Donde, pois, como que os poderes pois, están en algunha connivencia con estes espacios prostitucionais e o temos un caso que representa paradigmático, que representa este efeito é o caso do Carioca en Lugo, non? Que temos aquí ao lado e que pois donde apareceron mulleres asesinadas no contexto prostitucional con bolas de billar na vasina, donde estaba metido un subdelegado de goberno, donde estaba metido a policía ao grume, donde estaba metido un montón de autoridades que de alguna forma pois mostran que hai unha connivencia con todo isto, que as testigos protegidas, bueno, unha que morreu hai pouquiño, pois non recibiron a protección que a lei lles garantiza, non? Porque estaban tratando, vamos, viñan destes espacios e estaban protexendo os intereses de moitos homes, non? Por último, este traballo que fixemos nós sobre por que os homes consumen sexo comercial, de alguma maneira conclúe que isto todo deriva dunha ausencia, dunha educación afectivo-sexual sana, igualitaria, respetuosa, pero tamén de unha presencia de unha educación sexual non a través do porno mainstream, non? Entón, creemos que o que se debe facer é instalar unha gramática da socialidade que sexa feminista, que desmonte estes mandatos de masculinidade hexemónica cruel e letal e que se inicie un novo contrato social sexual, un contrato sexual a través da senda dos afetos e dunha pedagogía dos cuidados, non? Que traballa a favor da igualdade e dos dereitos humanos. E ese é, quizás, o reto que nos toca a nós como educadoras nos diferentes espacios nos que estamos, primaria, secundaria, universidade, non? No caso da Universidade de Vigo, vamos a ofertar 8 de marzo, ponse en marcha a cuarta edición de un itinerario formativo virtual onde temos varios cursos de educación afectivo-sexual que o van a impartir persoas tan relevantes como Carmen Ruiz Repullo, como Amada Traba, Chis Oliveira, temos a Jorge García Marín para traballar masculinidades, que creo que estuvo ano pasado tamén nestas xornadas, bueno, e tamén temos a Rosa Cobo falando de prostitución, a Mónica Alario, unha investigadora falando de pornografía mainstream, e todo isto tamén nos queremos ofertalo, non? Para a nosa comunidade universitaria, tanto alumnado como profesorado e como persoal de administración e servizos, para, de alguma maneira, compensar estas carencias na educación afectivo-sexual en xeral. E, bueno, hasta aquí, aquí puxen unha bibliografía, este PowerPoint podo yo pasar a cualquier, creo que xa o enviar a CIGA, non me importa que se difunda, se reparte, aí podedes ver un pouco a bibliografía nos que nos basamos. Grazas por todo, e nada, estou aberta aí as preguntas que querades facer, etcétera. Vale, moitas grazas, Águeda.
Ben, houve así algún comentario durante a tua ponencia, bueno, pero comentarios sobre o caso Carioca, por exemplo, que era un caso vergoñento, os casos de, de consumo de prostitución por parte de xente nova e demais, pero realmente non vexo ningunha pregunta. Non sei se alguén quere preguntar algo. Ben, pois se ninguén pregunta, pois fago eu unha pregunta. Eh, eu quería que comentases que, bueno, cal é a túa posición, eu creo que xa está clara, pero que nos comentes algo sobre a polémica que se está dando no feminismo sobre o regulacionismo ou a abolicionismo en torno á prostitución. É un tema complicado e, a ver, que está facendo un pouco de dano no sentido que está enfrontando e ás veces son posturas como moi irreconciliables, non? Entón, se nos podes ti dar así a túa visión sobre esta polémica. Sí. Pois mira, eu, claro, sempre que me preguntan así, sempre digo, ai, é que non son xurista, entonces eu non sei cual é a millor marco legislativo para abordar este fenómeno, non? Son socióloga, entonces eu apelo máis a un cambio na conciencia, un cambio na cultura, non? De todas e todos, non? Entonces, por exemplo, a lei que aprobouse no 2015 en Francia, que é unha lei que algúns califican de abolicionista, ten elementos moi interesantes, non? Porque incorpora como financiación, que é moi importante, non? Para introducir nas aulas educación afectivo-sexual que tamén aborde o tema da prostitución. Entonces, despois tamén hai unha formación paralela para todos os corpos e forzas do Estado e todos os axentes xurídicos que están en contacto con este mundo da prostitución tratando as mulleres vítimas de trata, as mulleres en prostitución, etcétera, etcétera, non? E creo que ese sería un camiño, igual que facer campañas de sensibilización, pois a mellor non endemoniando ou cuestionando se unha muller está porque quere, porque é obrigada ou por a súa situación de vulnerabilidade, senón dirixidas a eles, non? Porque a mí é o que máis me choca, decir, elas é fácil chegar a entender por que están ali, non? É fácil, pero é máis complicado entendelo no caso de eles, non? Que poden sair á rúa, ligar con quen quera, non hai problema, claro, pero teñen que facer unha negociación con unha igual da práctica sexual que queren facer, non? E claro, un espacio prostitucional, eles son o poder, non? Cando foi o escándalo da manada, a nos decíanos Amelia Tinganus en alguna das conferencias que no espacio prostitucional danse múltiples manadas, non? E ali, como pagan, son legales, non? Pero é a mesma agresión, a mesma violencia, non? Entonces, penso, non sei que, eu sei que hai pouco saiu esta semana, non? No País, un artigo de Cristina Garayzábal en Par Pinedo, bueno, nos as coñecemos porque son a xente de Taira, etcétera, etcétera, falando un pouco de que o ideal sería legalizar, regular as traballadoras sexuais e cousas así. Claro, nunha sociedade tan patriarcal e tan desigual, pois creo que a lectura ten que vir da man da perspectiva de xénero e non é unha cuestión dun mercado, non sei, como libre completamente, porque son eles os que máis demandan prostitución, nos as mulleres non a demandamos tan masivamente, porque son elas as que teñen que prostituirse masivamente, bueno, tamén hai mulleres trans, etcétera, pero masivamente son mulleres e mulleres que veñen de países vulnerables ou que están en crisis, no? Porque aquí, cando empezou a haber máis mulleres de Rumanía, pois foi nun momento de crisis dese país, etcétera. Entonces, claro, penso que a solución é elevar o debate, no? A reflexión á sociedade, aos medios de comunicación e tamén ás escolas, non? Aos centros de educación e formación para abordalo, non? E observalo dende todas estas perspectivas e a ver se a través desa reflexión colectiva, claro, aí hai moitos intereses económicos detrás e é complicado, pero bueno,
Penso, como socióloga é o que se me ocurre, non? Eso é un pouco a nosa labor dentro das unidades de igualdade. Por exemplo, nas universidades estamos o objetivo último é cambiar conciencias, é cambiar cultura organizativa. Eso sería o gran propósito e a mellor se cambiamos e chegamos aí, pois xa non sería necesario regular nada, non? Porque a mellor non existiría esa demanda, non? Eu estuve en outros povos non occidentais, pois en Guinea-Bissau, nas Bixagós ou cosas así, e non existía prostitución. Había prostitución, mulleres que se prostituían para os turistas, pero que ali tú te gustaba alguén ou tiñas desexo sexual por alguén, negociabas e tiñas relacións sexuais sin necesidade de mediar diñeiro sin esa asimetría de poder, non? Entonces eso, vamos, creo que sería así o ideal, ou unos Mosú de China que din que é unha especie de matriarcado, pois aí hai matrimonios andantes e tampouco tería sentido a prostitución porque elas poden ter 3 amantes simultaneamente, pero tamén elas son as que deciden cando se corta a relación, non? Por eso é moi interesante en ese sentido a etnografía como outra forma de ver que o mundo noso non é o único posible, non? Que hai outros mundos e outras formas de sexualidade posible. Moitas grazas, Águeda. Agora está Noemi Basanta, que quere facer unha pregunta. Non sei se... Ajá. Hola, non sei se se me escoita. Sí. Perfectamente. Hola, Águeda. Primeiro, antes de nada, quería darche as gracias pola túa exposición. Gustoume moito o teu traballo, moitísimo. Porque creo que falas de moitas cousas e algunhas delas apelan un pouco a un traballo que eu fixen ou que levo facendo durante algún tempo e que creo que pode ser incluso complementario por si che serve para algo, non? Gustoume moito esa perspectiva que utilizas cando falas, sobre todo apelando a Bourdieu, do privilexio masculino, e falabas da negociación, non? Que decir, decías algo así como que consumir pornografía ou consumir, mellor dito, prostitución era moito máis simple que negociar con unha muller, non? Porque ao final, a fin de contas, cando ti negocias con unha muller tamén podes perder, non? Cando pagas e punto. Cando negocias tes que negociar. Eu hai algún tempo li unha tese de doutoramento na que traballaba precisamente coas ideoloxías sobre o ligue. Facía na perspectiva lingüística, pero traballaba coas ideoloxías sobre o ligue. E tiña grupos de discusión de rapaces que se presentaban como pro-feministas, non? E precisamente reflexionaban do problema que supuña para eles non ser un picaflor, cando intentaban ligar con unha muller e os seus compañeros estaban diante, literalmente, jodendo, porque se ela lle dicía que non, era un problema para eles, non? Entonces, gustoume moito esa perspectiva coa que traballaches da prostitución dentro da perspectiva do mercado, porque creo que pode axudar a explicar moitas cousas, sobre todo neses grupos de xóvenes, non? De xente máis nova. Entón, aparte de iso, de darte as gracias pola presentación, tamén se quería facer unha pregunta máis de corpus, porque vexo que accediches a afirmacións, ou accedestes a afirmacións, nalgúns casos tremendamente duras, sobre un tema do que seguramente o que non é fácil acceder, digamos, sí, o que non é fácil acceder, porque forma parte do ámbito do privado. Dígoche porque ás veces a min tamén me custaba acceder a conversas sobre o ligue para canto máis sobre a prostitución, non? E entón era porque tiña curiosidade, pois iso, para saber como fixestes para poder chegar a acceder a ese corpus que seguramente non foi algo fácil. Vale, pois nada, gracias. Moitas gracias, Noemí, por o teu punto de vista que sí é certo que pode ser complementario e que sí que a fatria, ao final, o que di Robert Connell, etc., a masculinidade como que se construe en referencia aos outros homes, non a nós. Nós somos aí como algo que estamos como representando algo, pero non somos interlocutoras, non? Entón, sí que moitas veces eles teñen esa presión. Outro día hubo unha charla en aberto do Ministerio de Universidades e estaba Marina Subirats e sempre ela recalca, non? Que di, pero si o patriarcado a quen lle sae peor é aos homes, non os poucos ricos, tipo Trump, blancos, anglosaxóns, pero dice, son eles os que máis se suicidan, son eles os que máis problemas psiquiátricos teñen, son eles os que están
máis nas cárceres, é certo, non? Ten que ver con esta versión que teñen a amosar a súa virilidade, non? Eu recordo unha vez que houbera un taller en Coruña que facíamos performance que as rapazas ou te vestías como querías, non? Te vestías de home e eles se vestían de mulleres, etc. E a sensación que tiñas eu que me puxen aí de home, aí con meus poquete e tal, era que te deran polo cu, sabes? Que alguén te dera polo cu, sabes? Porque aí había o fantasma da homofobia terrible, entón tenías que ir como moi, oye, aquí era... Non sei, e foi claro, unha recreación e unha representación como moi exagerada, non? Pero creo que eso sí que lles presiona moito. Non sei, despois, para o caso do traballo de campo, mira, a primeira vez, no primeiro traballo que despois acabou editado, que fixemos solo a nivel galego, fixemos traballo de campo, eu, Silvia e eu, pero tamén contratamos a algúns investigadores homes, pensando que entre eles poderían falar. Pero é certo que despois xa para o traballo do Instituto da Muller, que xa foi a nivel do Estado español, fomos as dúas, porque observamos que a nos o que nos interesaba máis era o discurso estereotipado. O discurso, é dicir, a xustificación que eles dan para legitimar e para xustificar e dar sentido a esa acción, non? E o que observamos é que a mí moitas veces cando saiu o libro do putero español que tuvo algo así de impacto na prensa, nos decían, bueno, e non tendrás algún chico que sepas que consume e que nos podes dar o seu nome para entrevistarlo? E eu decía, mira, cualquier home que te rodea seguramente tuvo unha experiencia en un espacio prostitucional. Pregúntalle, porque é así. É dicir, é certo que hai como unha especie de non sei, de pacto de caballeros e que non sae ás veces ese tipo de experiencias de fora dos círculos dos amigos, homes, non? Pero eu creo que se non xudgas escoitas, sempre van a falar. Nos, por exemplo, nos grupos de discusión lanzábamos o tema da sexualidade, non decíamos, vamos a falar de prostitución, nos decíamos, vamos a falar de sexualidade, e sempre acababa falando o grupo de homes de prostitución. Se fixéramos un grupo de mulleres, seguramente non, pero cos homes sempre saía. O fixemos en sindicatos, o fixemos en o Colegio de Médicos, para que a clase social non fora así, como dicindo, tal, o fixemos en ciclos formativos moi masculinizados, e era algo habitual, é dicir, que está moi normalizado, non? Entonces, estes como así comentarios tan drásticos, non, en torno ás mulleres, non se cortaban. Se entran nos foros de puteros, os podes atopar tan tranquilamente. Dicir, alguén como Torbe, vamos, o ten tan normal e o dice tan normal e o cree que é así, é dicir, que hai unha misoxinia moi clara, non? E esa subhumanización das mulleres que conta Rita Laura Segato. Despois tamén hai un rapaz Santiago Gallur, que é de Redondela, que fixo a tesis doutoral en Santiago na Facultade de Historia sobre as bandas de narcotráfico en México e atopou unha relación moi clara cos feminicidios en Ciudad Juárez, non? Porque esa forma de secuestrar unha muller, torturala, violala entre todos e finalmente asesinala, non? Que aparecían despois no desierto de Ciudad Juárez, era ese rito de paso de cohesión grupal. Era unha refundación do patriarcado entre eles, non? Entonces, a ela era o de menos. O demais é como a das manadas, o que che daban, non sei, a mí me saía, pero por que non follaban entre eles? Si se notaba que el grupo estaban unos enamorados de outros, lo que querrían es follar entre eles, e a excusa somos nós, e agredirnos a nós, pero non sei, como se hubiera un erotismo entre eles, porque como... que lles pode dar placer non compartir eso, non? Porque hai un homoerotismo pois que lles costa, creo que, recoñecer, non sei. E por eso penso que non somos como as vítimas sacrificiais, non? Na sociedade máis civilizada occidental, en espacios constitucionais, en lugares donde hai un patriarcado máis marcado, quizás, cos feminicidios, non? Que aquí tamén hai feminicidios, pero bueno, me refiero a sistemáticos e moi frecuentes. Non sei se te contesto, Noemi.
Sí, por si che serve de algo, no caso do ligue hai un sistema que se reproduce dunha maneira bastante sistemática e son as mulleres provocadoras, homes axentes e mulleres que reciben esa axencia cando lle solicitan algo, non? Se queres ou non queres o que sexa, tanto sexa unha relación sexual, non? O que sexa. Ou simplemente tomar unha copa, pero con unha finalidade erótico-sexual. Entón, aí está a figura da provocadora, a figura do axente, a figura de quen recibe esa axencia e quen finalmente acepta, non? Acepta ou non. Quen acepta son elas. Polo tanto, que é o que pasa? Que se a masculinidade se define en base á axencia, que te acepten ou non te acepten está dicindo algo da tua axencia. Non sei se me explico. Está dicindo algo de ti. Se elas te aceptan, iso está dicindo algo de ti ao mundo. Sobre todo se ela pois é unha buena pieza de caza. Entón, nese sentido, é no que eles protestaban. Claro, eles non o formulaban da maneira en que eu estou formulando, non? Pero eles protestaban dende esa perspectiva, dende a perspectiva de que arriscarse a que me diga que non está dicindo algo de min. E está dicindo algo de min diante dos meus pares. Cos que eu me recoñezo. Entón, a problemática estaba aí. Por iso creo que a prostitución soluciona, e digo entre aspas, algunhas destas problemáticas. Por iso me pareceu que, bueno, que gustoume a complementaridade do traballo desde esa perspectiva. E nada, sí, me respondiches. Vale, bueno, pois gracias, pois moi interesante tamén todo eso, Gracias a ti. Ben, moi ben, xa estamos en tempo, pero Roberto puxo que non estaba para nada de acordo co que estabas dicindo e estou preguntando se quere intervir. Roberto Castro, non sei se queres dicir algo por ese comentario que puxeches, de que non estabas para nada de acordo con Águeda. Non sei se nos escoita. Non sei. Ben, pois quedamos sen saber por que non está de acordo. Claro, non é tampouco, é dicir, que nos parecera como que nos cebamos, porque é o noso xete de estudio, el obxeto de estudio, que case nunca sole ser, cando traballas prostitución, son eles, os consumidores, non os homes. Non estamos endemoniando os homes en sí, sino incluso estamos dicindo, como dice Beatriz Jimeno, non? A actual directora do Instituto da Muller, o putero non nace, se hace, non? E faise a través de visualizacións de porno permanente e de banalizar o consumo de prostitución, non? Que se banaliza, porque somos mulleres, non contamos, etc. Non? Igual que se banalizan os cuidados e todo o traballo que facemos que non se recoñece, nin se paga, nin nada, non? Da crianza e cousas así, non? Por eso non é tanto, é dicir, é como esta orden política patriarcal que dá certos privilexios a eles, é certo, a nos non nos dá privilexios, nos oprime, nos explotan e nos discriminan, pero que tamén eles son tamén un produto. Non digo os que estén no top 10, no, Zuckerberg e todos estes, pero si o resto dos homes e tal, non é por eso así. Vale, bueno, pois, Águeda, moitísimas grazas, xa imos deixalo aquí porque xa estamos fora de tempo, e nada, pasolles a palabra a Sofía e a Ana para a última ponencia.